Boa tarde ou bo día. Son Fernando Salgado Blanco, especialista en medicina tradicional xinesa pela Universidade de Medicina Xinesa de Pequín. Durante 23 anos, ata fai pouco, coordinador e profesor do mestrado de acupuntura da Universidade de Santiago de Compostela. Personalmente, prefiro considerarme como un practicante da medicina tradicional xinesa en todos os seus aspectos. E hoxe vou tentar de explicarvos as contribucións da medicina tradicional xinesa a unha visão integral da saúde. Estas contribucións da medicina tradicional xinesa son derivadas de a súa constitución como un corpo médico integral. Este corpo médico, como sabedes moitos, ten unhas bases filosóficas propias que incluyen unha visão integral do propio ser humano, con conceptos anatómicos e fisiolóxicos propios, os propios métodos diagnósticos, nos que destacan o pulso e a lingua, e métodos de tratamento que incluyen todos os aspectos da persoa, incluídos dietética, hábitos de vida, exercicios terapéuticos, como son o tai chi, o qigong, o masaxe, a farmacopea, que é unha das máis variadas, e a acupuntura, hemosibustao e ventosas. As bases filosóficas da medicina tradicional xinesa constituyen unha visão en sentido oposto, pero non contrario, sino complementario á medicina alopática, que, mentras esta tende o análisis do organismo nas súas partes, sistemas, tejidos, órganos, componentes químicos, etc., etc., a medicina xinesa é unha medicina de síntesis. Así, os conceptos de yin-yang e 5 elementos son conceptos fundamentalmente sintéticos e inclusivos que incluyen características e funcións que en medicina alopática non parecen guardar moita relación entre sí. O yin-yang é un dos conceptos máis sintéticos de quasi todas as filosofías e iso queda maravillosamente expresado no símbolo do tai chi, que aquí temos, a grande culminación ou grande polaridade. Nel se aprecia a cosmogénesis dun mundo que, partendo do diferenciado Wu-Ji, aquí á esquerda, genera a complementariedade e a alternancia cíclica entre dous opostos, yin-yang, cuya relación dinámica dará lugar aos 5 elementos, ou movementos, ou tamén chamados fases evolutivas, e, por tanto, de aquí a todas as expresións do ser, da existencia, sexa na forma que sexa. Así, o frío, a escuridade son yin, o calor e a luz yang, o descenso e a contracción yin, e o ascenso e a expansão yang, e na expresión que chamamos o ritmo circadiano, o ritmo de 24 horas, dá lugar ao día, yang, a noite, yin. No ciclo anual dá lugar a primavera e verão, yang, outono e inverno, yin. E vamos vendo aquí que o concepto de devenir cíclico da realidade está moi impregnado na medicina e na filosofía xinesa. Un pouco en contraposición á visão lineal causa-efecto da medicina convencional e da forma de pensar occidental. Obviamente, isto tamén ten a súa aplicación en medicina, así podemos ver que unha patoloxía aguda que se presenta por exposición ao frío, que a parte afectada fría, sexa a palpación, sexa por apreciación subxectiva, sería un ataque de frío e, por tanto, un exceso de yang. Mas, se a persoa é crónicamente friolenta e con alguma parte sensible ao frío ou que empeora ca exposición ao frío coa ingesta de bebidas ou comidas frías, se diagnosticará de unha insuficiencia de yang. Por o contrario, un síndrome menopáusico con dificultade de soportar o calor, sofocos, insomnio
o que é actividade yang, cando debería de haber reposo pola noite yin, enrojecimento, taquicardia, irritabilidade, etc., etc., se correspondería unha insuficiencia de yin. En cuanto aos 5 movementos ou fases, estos surgen de forma natural a diferenciar aspectos máis ou menos intensos do yin e yang, conformando así 5 categorías que interaxoan de forma dinámica. Por iso tamén se coñece como 5 fases ou fases evolutivas ou, mellor, 5 movementos. É que como o yin e o yang reflejan en maior ou menor medida todas as cousas e as expresións do ser. Así, por exemplo, no ciclo anual temos dentro do yang a primavera e o verão. Dentro do yin tendríamos o final do verão a terra, o outono metal e o inverno auga. E no ritmo circadiano teríamos a mañá madeira, a mediodía fogo, tarde metal, noite auga. Aquí o movimento terra podería actuar tamén como un referente alrededor do cal evolucionarían as outras 4 fases. A filosofía xinesa, a través da observación aguda e persistente do home no seu entorno, foi establecendo unha serie de correspondencias e relacións entre estes 5 movementos que se reflejan tamén en medicina e que dá lugar a postulados fisiopatolóxicos complexos pero moito ben articulados. O que se traduciría máis adiante no que é a teoría das órbitas funcionais ou fenomenoloxía dos órganos internos. Aquí vemos expresada nesta imaxe as relacións fisiolóxicas naturais dos 5 elementos. A madeira gera fogo, o fogo gera terra, a terra gera metal, a metal gera auga, pero isto tamén está expresado no corpo, xa que os puntos principais que se encontran nas articulacións das extremidades teñen unha correspondencia con estes 5 elementos. E hai unhas, digamos, métodos de tratamento dependendo. Por exemplo, se temos unha insuficiencia de fogo, o que temos que facer é engadir madeira. Se temos unha insuficiencia de madeira, engadir auga. E podemos tonificar, por exemplo, o punto auga da madeira para tonificar a órbita funcional que, como veíamos na diapositiva anterior, correspondía co fígado e vesícula biliar. Ou, por exemplo, utilizar, como vemos aquí, a moxibustão ao final do verão, no punto terra da terra, que é este punto, o 36 de estómago, para tonificar o metal, que sería o pulmão, para previr así os catarros no inverno. A filosofía xinesa e a medicina tamén, a través da observación aguda e persistente do home no seu entorno, foi establecendo unha serie de correspondencias e relacións entre estes 5 movementos que se reflectan tamén na medicina, como digo, e dá lugar a postulados fisiopatolóxicos complexos. Aquí vemos unha serie de correspondencias destes 5 movementos cas órbitas funcionais. Entonces, a madeira se corresponde co fígado, a víscera sería a vesícula biliar, o seu órgano dos sentidos, os ollos, o texido, os tendóns, a emoción, a cólera, etc., etc. Así pois, a medicina xinesa, cada movimento ten asociados un órgano, unha víscera, un texido, un órgano dos sentidos, un líquido corporal, unha sustancia vital, unhas funcións específicas, incluso unha emanación psíquica ou capacidades psíquicas concretas, un sabor que tamén é aplicable á dietética e á farmacopea. Todo isto, que parece unha bonita construción fruto de mentes prodixiosamente imaginativas,
ten unha funcionalidade práctica enorme en cuanto a realización de diagnósticos e proposición de tratamentos. Convén aquí sinalar a ausencia de disociación entre psique e soma na medicina chinesa. Se nos fijamos, por exemplo, nesta diapositiva, a órbita funcional do bazo-estómago, movimento terra, que representa a forza digestiva e transformadora de alimentos, que son produtos da madre terra. Tamén está relacionado a nivel psíquico co yi, co intelecto, con a súa emoción, a preocupación, entonces, a capacidade de pensar, de concentrarse, ten que ver tamén o bazo. Ao fin e ao cabo, o intelecto é unha función tamén de digestão de situações e coñecementos. E, por exemplo, temos que nunha insuficiencia de yang de bazo se pode corresponder, o sea, tería esta seguinte sintomatología: tez amarela, como a palla, cansazo, friolerismo, debilidade muscular, falta de apetito ou apetito compulsivo, digestões lentas, pesadas, preferencia por comidas quentes ou de sabor doce, intolerancia a comidas frías, sono ou frío despois de comer, feces moles, moratões ou hemorragias, por exemplo, menorragias ou metrorragias. Pero tamén a nivel psíquico podemos ver que esta xente que ten insuficiencia de yang de bazo ten unha certa lentitude na ideación, unha falta de concentración, pode haber déficit de atenção nas crianças, preocupações, rumiações, que rumiar é algo que fan unha função digestiva, e incluso depressão ou trastorno obsesivo-compulsivo. Claro, moitos dirán, pero como isto pode estar englobado dentro desta órbita funcional? Algún escéptico podería decir que isto non ten moito sentido, sin embargo, agora coñecemos desde a biomedicina moderna que a serotonina é un neurotransmisor que se encontra 90% no tracto gastrointestinal e nas plaquetas e ten como funções regular o apetito a través da saciedade, controlar a temperatura corporal, a actividade motora e as funções perceptivas e cognitivas como a memoria e a atenção. Regula tamén o sono e a coagulación. Por tanto, vemos todos estes síntomas descritos pola medicina tradicional chinesa teñen un denominador común que os coñecementos médicos corroboran actualmente, aínda que a medicina occidental parece non haber integrado completamente todavía estes coñecementos. É interesante, vamos ver como os chineses, a través da súa simple observación destes fenómenos, puderon facer unha construción tan perfecta deste sistema médico con tan poucos medios técnicos. Outra parte importante, outra grande contribución da medicina tradicional chinesa é a farmacopea e a dietética. Eu falo aquí da farmacopea dietética dado que os fármacos e os alimentos son clasificados da mesma maneira según a súa naturaleza ou temperamento, frío, fresco, templado ou quente, o seu sabor, que se corresponde cos 5 movimentos, doce, salgado, ácido, amargo, o seu tropismo, digamos que determinados alimentos ou sustancias medicinais dirigen a comida ou a acción da fórmula de médica a distintos órganos ou órbitas funcionais ou meridianos. E a farmacopea chinesa consta de máis de 7.000 sustancias.
xa están aislados nos 23.000 compostos químicos e ataña todas as áreas da medicina, incluído o cancro. Todo se pode tratar con farmacopea xinesa, e a farmacopea xinesa pode incluso no COVID pode axudar a mellorar estas condicións. Non podemos esquecer que a medicina tradicional xinesa, a farmacopea tradicional xinesa, xa deu un premio Nobel a doutora Tu Youyou, a cal conseguiu sintetizar a artemisina a través da planta Artemisa annua e que gracias ao seu traballo se salvaron millóns de vidas e por isto no ano 2015 lle foi concedido o Premio Nobel de Medicina. Non vou me estender máis en cuanto á farmacopea xinesa porque sería extensísimo, simplemente podería decir que as fórmulas da medicina tradicional xinesa, a maneira de utilizar a farmacopea da medicina tradicional xinesa é un pouco oposta á medicina convencional, mentras esta tenta de encontrar o principio activo isolado, o que fai a medicina tradicional xinesa é combinar distintas sustancias, distintas plantas ou minerais que teñen un montón de principios activos, pero combina entre sí unha xerarquía de componentes onde unas axudan a outras, axudando, por exemplo, a potenciar a acción ou contrarrestar efectos secundarios ou toxicidade. Bueno, unha das cousas máis coñecidas da medicina tradicional xinesa é a acupuntura. A acupuntura, que non só é acupuntura, moxibustão e tamén ventosas, sangrados, etc. Según estudios da Unión Europea, a acupuntura en Europa supón un 20% de todos os usuarios de tratamentos non convencionais. Sabemos agora que a acupuntura xa están coñecidas as súas bases científicas de como actúa a acupuntura, non me vou a detener nesto porque sería extensísimo, pero xa nos anos 90 a OMS, a Organización Mundial da Saúde, publicou varios libros, entre eles a revisão e análisis de informes de ensaios clínicos con acupuntura, onde describe unha treintena de condições de comprobada eficacia da acupuntura mediante ensaios clínicos e tamén publicou as directrices sobre o que sería a capacitación básica e seguridade en acupuntura. Estas serían algunhas das evidencias máis robustas da acupuntura en cuanto a dor. Aquí vemos, a maioría delas son revisões sistemáticas da Cochrane, que digamos o maior nivel de evidencia. Entón, aquí temos a osteoartritis, as migrañas, a cefalea tensional, o colon irritable, o dolor de ombro, cervicalgia, dismenorrea, fibromialgia, dor lumbar, etc. Vou poñer esta diapositiva simplemente para que se vexa tamén que hai moitos ensaios en cuanto aí da mitade para baixo vemos sobre problemas relacionados co cancro e quimioterapia, ansiedade, insomnio, depresión, vexiga hiperactiva, síndrome premenstrual, obesidade, náuseas, vómitos. Hai moitísima evidencia e a acupuntura ten unha das evidencias científicas máis robustas de todas as terapéuticas non convencionais. Agora ben, a acupuntura se basa ou postula a existencia dunha serie de canais e puntos que conectan o corpo entre sí e contribuyen a integrar o organismo como un todo. Teóricamente, a medicina xinesa describe que por eles distribuye o chi e a sangue, conectando órganos, texidos e interior do organismo ca superficie corporal, encontrándose en esta unha serie de puntos cuya puntura ou estimulación
pode conseguir efectos a distancia e modular todo o organismo. No seu linguaxe sintético, ideográfico xinés, os conceptos de chi e sangue teñen un significado de enerxía e nutrientes, ou, por non falar de enerxía, podemos falar de funcionalidade e nutrientes no senso de condicionar o trofismo e a función. Por un lado, podemos ver que nas extremidades os puntos máis utilizados, os chamados puntos Xu antigos, teñen unha correspondencia con centros embriolóxicos de organización de ditas extremidades, que darán lugar, estes centros de organización, ás articulacións de rodilla-codo, onde estarían os puntos gemar, muñeca, puño e tornocelo, onde estarían os puntos Xu arroyo, e os dedos, onde estarían comenzo dos dedos, os puntos Yin manantial, e nas uñas, os puntos Qin pozo. E estes puntos sempre mantendrán unha maior riqueza de inervación, pois son zonas importantes para o control da motricidade e do equilibrio do corpo humano. Isto tamén cobra a súa importancia en outra das vertientes terapéuticas da medicina xinesa, que son os exercicios terapéuticos, o tai chi, o qigong. Tamén vemos que a maioría dos puntos se encontran ao longo de trayectos de grandes vasos, troncos ou ganglios nerviosos ou planos miofasciais. Moitos médicos acupuntores asumen que a acción da acupuntura é unha mera neuromodulación e así falan de acupuntura neurofuncional. E é certo que, dada a abundante evidencia científica, o sistema nervioso pode explicar grande parte dos efectos da acupuntura, pero non parece ser que non é o único soporte. Vemos tamén que o 80% dos puntos se encontran sobre agujeros fasciais, que son os accesos dos paquetes vasculonerviosos á pel. Que os puntos e os trayectos dos canais presentan unha menor resistencia eléctrica que o resto da pel. E sabemos que a red fascial va desde os planos subcutáneos hasta englobar o sistema linfático e envolve as vísceras, o peritoneo, a pleura, etc. Aparte de envolver tamén os planos musculares. E sabemos que o colágeno ten propiedades conductoras e geradoras de electricidade, e o fluido interfascial tamén conduce moito ben á electricidade. Vemos que aquí nos paquetes vasculonerviosos que van englobados por esta túnica fascial discurren paralelos as fibras nerviosas, as arterias e venas, discurren xuntos nestes paquetes neurovasculares e se prolongan desde as vísceras hasta os membros ocos lejanos do organismo, guiados polos tejidos nervioso e conjuntivo. E logo, cando chegan ao seu destino, se separan e difunden en 3 redes que ocupan este mesmo espacio. Entón, temos no corpo 3 importantes sistemas de conducións de señales. A red neuronal ou neuroglial, o sistema endocrino, vehiculizado pola red vascular, e a red fascial ou de colágeno, que incluye o sistema linfático. Últimamente, estudiosos do corpo, da motricidade do corpo humano, han descrito unha serie de líneas miofasciais que, curiosamente, teñen unha alta correspondencia cos canais músculo-tendinosos descritos polos chineses, porque os canais da acupuntura non son só estas liñas que vemos aquí á esquerda de todo, sino que teñen tamén a súa proyección ao interior dos órganos e tamén nos planos miofasciais. Aquí temos, por exemplo, o canal de estómago. Aquí eu estou facendo o exercicio de qigong do canal de estómago e aquí vemos a línea frontal superficial descrita, por exemplo, no libro de Thomas Myers, que describe todas estas líneas miofasciais.
Aquí temos a liña posterior superficial, á dereita, no centro, o trayecto músculo tendinoso de vexiga descrito polos xineses e á esquerda o canal de vexiga, que é o que máis coñecido polas representacións dos monequiños de plástico dos canais da acupuntura. Así pois vemos que xa os chineses tiñan descrito unos planos musculotendinosos que agora sabemos que se corresponden con esas cadenas miofasciais que articulan o movimento e que deberíamos agora estudiar como unha unidade e non só os músculos separados entre sí. Isto tamén é a base dos exercicios terapéuticos xineses como o Tai Chi e o Qigong, que é unha das grandes contribucións da medicina xinesa. Os exercicios de Tai Chi e Qigong incluyen unha especial atención á respiración, á atención e intención do movimento e a dirección da enerxía a través da atención mental. Os movimentos son de unha lentitude preestablecida, unha lentitude premeditada, con moita fluidez. Hai unha alternancia entre flexão e extensão, entre yin e yang. E isto contribuye a activación de canales e estes puntos que, como decía, están relacionados con estes centros organizativos, cas grandes articulações, por lo tanto, facilitando tamén o flujo enerxético, flujo eléctrico ou electroquímico a nivel non só nervioso, sino tamén miofascial. E contribuyen grandemente o equilibrio entre mente e corpo. Así pois, temos esas tres redes, red neuronal, red circulatoria, incluído co flujo hormonal, e a red fibrosa, que incluiría a red linfática. Entonces, podemos decir que os puntos de acupuntura serían realmente os lugares de acceso desde a superficie á interfase destas tres redes, xa que se encontran sobre os agujeros miofasciais e a punción chega a estes agujeros miofasciais. E os canais serían realmente unha representación sintética da trinidade destas tres redes de condución en todo o organismo. Entón, non temos que buscar unha base anatómica dos canais da acupuntura, porque os canais da acupuntura teñen tres bases anatómicas. Os canais da acupuntura son unha genialidade sintética deducida polos antigos sabios xineses que, como digo, sintetizan esas tres redes neuronales en unha. Si poidéramos, entón, facer unhas liñas de síntesis entre estas tres redes, teríamos justamente os canais de acupuntura. Isto é o que eu quería expresar con este dibuixinho. E estas redes de canais vehiculizan o flujo de nutrientes, hormonas, red vascular, enerxía mecánica e flujo linfático, a red fascial, e señais eléctricas, red nerviosa, por lo que non precisan, por tanto, de ningún sustrato anatómico propio. E o chi e a sangue, do que falaban os xineses, sería todo aquilo que favorece o metabolismo e a función, oxígeno, nutrientes, hormonas, impulsos nervosos, etc. Por lo tanto, a red de canais sería a expresión unicidade desta trinidade de redes. As ventaxas da acupuntura na práctica clínica serían algo que todo o mundo pode incorporar, só precisa un pouco de coñecemento. É de fácil incorporación, non precisa grande instrumental, non precisa de instalacións especiales. É unha técnica moito segura, ten moi poucos efectos secundarios e rara vez accidentes serios. Os estudos de seguridade da acupuntura son contundentes a este respecto e, como sabemos, teñen un alto nivel de evidencia científica. Por tanto, e resumindo, as contribucións da medicina xinesa a unha visión integral da saúde sería a visión integral propia do ser humano, os exercicios terapéuticos, non me quise estender aquí
hoxe, pero son moito importantes e moi infravalorados. A grande extensa farmacopea e dietética tamén xinesa, e a contribución da acupuntura pola simplicidade da súa técnica e o baixo coste da súa técnica e, sobre todo, a contribución do concepto de sistema de canais e colaterais. Moitísimas gracias a todos, espero que lles haya gustado esta presentación. E se queren un pouco máis, creo que teño unha masterclass de 4 horas onde penso estenderme con tranquilidade a este respecto. Moitísimas gracias a todos.